Saúdos, que tal como están? A Universidade de Santiago contará con 7 novos graos de aquí a 2021. Así consta no documento de mellora do mapa de titulacións do sistema universitario presentado onte na Cidade da Cultura polo conselleiro Román Rodríguez e ante os reitores das 3 universidades galegas. Entre os novos graos cabe salientar Criminoloxía, Biotecnoloxía e Robótica. Os reitores das 3 universidades galegas xunto co conselleiro de Educación presentaron o mapa de titulacións do sistema universitario galego para os anos 2017 e 2021. Serán un total de 14 novos graos, dos que 7 implantaránse na USC. Esta folla de ruta é un feito pioneiro en España, xa que é a primeira vez que unha comunidade autónoma presenta a súa oferta académica a medio prazo, coordinada coas propias institucións académicas. A nova oferta, dixo o conselleiro, está adaptada ás profesións do futuro. A oferta de titulacións inclúe novos grados, en concreto 14 novos graos adaptados á especialización dos campus e adaptados a perfis de futuro con alta empregabilidade. O conselleiro felicitouse por sacar adiante este mapa de titulacións e avanzou que a Xunta está a traballar ademais nun plan de excelencia. E o mapa de titulacións, a oferta de titulacións, é unha parte fundamental desa universidade que todos e todas queremos. E, sin dúbida, estámola construindo con piares fortes, unha oferta de titulacións moderna e adaptada a unha sociedade de cambios continuos. En segundo lugar, contando cun financiamento estable ata o ano 2020, contando tamén en colaboración cos centros de investigación cun modelo de investigación de vanguarda e, por último, cun futuro plan de excedencia que, lle podo adiantar, estamos traballando para poder presentado o próximo xoves no Consello da Xunta. No vindeiro curso xa estarán en funcionamento na nosa universidade os graos de Biotecnoloxía, Paisaxe e Criminoloxía. Pro curso 2019-2020 está previsto que se implanten as titulacións de Xestión do Patrimonio e Industrias Culturais e Emprendemento e Robótica Agroforestal. Tamén se retirarán 8 graos por baixa demanda como de Topografía ou Ciencias da Cultura. Imos xa con temas municipais porque os socialistas achegáronse este martes ao Parque de Ponte Pereda en Conxo para denunciar os problemas que sufren os veciños da zona. Todas as demandas materializaránse nunha moción que o PSOE levará ao pleno de novembro. Deficiencias no firme, parque infantil sen homologar e falta de iluminación. Estes son algúns dos problemas que presenta o Parque de Ponte Pereda en Conxe que hoxe denunciou in situ Paco Reyes. O voceiro socialista tamén pedirá incluir os 7 bloques de vivendas da Rúa do Penedo no Plan Municipal de Instalación de Ascensores. Nos o que entendemos son 7 bloques, polo tanto, habería que incorporar estes 7 bloques tamén ao programa de ascensores. Pero o programa de ascensores e o ranxo mesmo dos edificios, porque teñen humidades, eles mesmos, os veciños, foron do seu propio peto, resolvendo problemas, particularmente que fan referencia á mellora das fiestras e demais, pero o certo é que, moitos deles son pensionistas, teñen dificultades para poder achegar as cantidades, porque cada vez baixou máis neste sentido nos orzamentos as posibilidades de subvencións por parte da Xunta de Galicia. Os veciños tamén denunciaron a eliminación de 7 plazas de aparcamento por mor das obras do túnel de Conxo. Piden converter o barrio en zona de residentes. Todas estas demandas serán levadas ao pleno nunha moción dos socialistas. Todo isto mentres no Concello eran recibidos polo alcalde membros da Asociación de Pacientes e Usuarios do CHUS e do Sindicato de Sanitarios Galegos Públicos. O encontro centrouse na manifestación convocada para o vindeiro día 18 en contra dos recortes en sanidade. Creo que isto corresponde a todos a ir á rúa a defendelo e que non pode haber, nin debe haber, ningún resquicio, non nos debe de quedar a ninguén a mala conciencia de non ter participado, de non nos ter mobilizado e de non ter saído a defender o que é noso e o que o goberno tanto estatal e como da Xunta pretenden arrebatarnos. O tema das privatizacións cada vez sigue estando máis vixente. A nova derogación da Lei de Saúde de Galicia, ca supresión das áreas sanitarias, que vai deixar a moitos galegos sin as prestacións mínimas necesarias. Se onte dábamos conta do inicio de Cine Europa en novembro, tamén temos unha das citas gastronómicas do ano, Santiago e Tapas. O xoves arranca a 10ª edición con máis de 100 petiscos en 70 locais da cidade.
101 petiscos son os que se servirán por parte dos 70 locais que participan do 2 ao 19 de novembro nunha nova edición dunha das citas de máis éxito da nosa cidade, o Santiago Etapas. Esta mañá coñecemos os detalles en plena Praza Roxa, onde o cociñeiro do restaurante A Maceta volveu preparar a tapa favorita do xurado do ano pasado, Xurelo San Simón. Esta nova edición ven con novidades. As novedades fundamentais, unha é tamén a presentación desta do Tapasporte, que ten unha imaxen nova e é máis manexable para poder ir facendo percorrido por os locais, e outro tamén é porque ampliamos o número de rutas. Antes falábamos de 5 rutas e este ano falamos de 6 e nomeamos a cada unha das rutas con os nomes dos camiños: Camiño de Santiago, Camiño francés, Camiño inglés, Camiño portugués, é dicir, un pouco a idea de vincular tamén as rutas cos camiños. O Santiago Etapas é unha das actividades das que máis orgulloso se sente o sector hostaleiro da cidade, e non é para menos, porque o ano pasado servíronse arredor de 30.000 petiscos. Hai algún que xa participa dende hai moitos anos, pero tamén hai xente nova que acaba de abrir locais e, bueno, pois para darse un poquinho a coñecer, e agradecemos que a xente pois que vaya por aí para darlle un empuxociño a esa xente que está empezando nova. Precio único, 2,50 céntimos por cada tapa, pero bueno, que as valen, o sea, que algúns puxeron aí moitísima creatividade. Con motivo da 10ª edición deste concurso de tapas, instaláronse 3 cubos onde se dá conta da súa traxectoria ao longo destes 10 anos. Están situados na Praza Roxa, na Carreira do Conde e na Praza 8 de Marzo. Falámosles agora do programa Boas Noites, unha iniciativa de lecer nocturno dirixida a mozos e mozas. Ao longo do mes de novembro desenvolveránse 30 actividades nas noites dos xoves e os venres. Co obxectivo de amosar os máis novos que hai moito que facer máis aló de sair de marcha, volve o programa Boas Noites. A iniciativa xurdida dos orzamentos participativos vaise desenvolver os xoves e os venres do mes de novembro. Serán 30 actividades, moitas delas propostas directamente polos participantes. Non só programar, non, como parte dun equipo que ten pois unha visión, non, da cultura e da participación juvenil, sino tamén dar cabida ás propostas que nacen precisamente do talento mozo, non? Fixemos un convite no mes de agosto para, bueno, pois para xente moza que quixese participar, pero como docentes ou como, bueno, simplemente aportar un pouco ideas ou talentos que les teñen, e a verdade é que a convocatoria saliu moi ben, recibimos unha cheaza de correos e de propostas que foron incorporadas en parte, non todas, porque era, bueno, nos pareceu un pouco imposible dar cabida, oxalá, non, puidésemos dar cabida a todas as propostas que nos chegaron. Haberá obradoiros de teatro e cociña, roteiros e concertos, aínda que a sede central do programa será o Centro Xove da Almáciga. Nesta edición usaránse outros espazos como o Matadoiro Compostela ou o Centro Sociocultural de Conxo. Para a noite animada de hoxe, co Halloween ou Samaín, como prefiran. Non en tanto, as tradicións seguen a protagonizar estas datas e as floristerías apuran pedidos na véspera do Día de Todos os Santos. Mañá é o Día de Todos os Santos e en Santiago non se perden as tradicións, así que as floristerías traballaron arreo na véspera da visita aos cemiterios, preparando os centros florais que moitos queren levar ás tumbas dos seus seres queridos. Eso foi tendo unha evolución ao longo dos anos e pasamos dos craveis a rosas e pasamos de flores máis habituales, cravellinas, lilium, a flores un pouco máis especiales, como che decía, rosas, orquídeas, e incluso nos tipos de traballos, a traballos, bueno, xa un pouco a característica do noso cliente. Se nos busca por non ter un traballo tan estandarizado, nin todos os arranxos que nos facemos pois son personalizados. Cada un é para un cliente e o seu gusto. Pero iso sí, as tradicións relixiosas van deixando paso nos últimos anos a outras costumes cun aire máis festivo. Os comercios e o sector hostaleiro esmeráronse nesta xornada en ambientar os seus locais para celebrar Halloween ou, se o queremos facer máis noso, o Samaín. Celebraba cando era máis pequeno, pero non adoito celebrar agora. Non che gusta moito? Non. Isto de facer as cabazas e estas cousas, fixéchelo algunha vez? Sí, antes cando era máis pequeno, sí, ademais gustábame moito facer manualidades e sí, facía as cabazas. E o de andarse disfrazando así de cousas raras, non? A min disfrazarme gustame moito, pero prefiro o carnaval case. Temos pensado sair á noite e, bueno, non nos imos disfrazar moito.
Non vos gusta moito iso de mellor en Antroido ou que? A ver, eu non sou moito de disfrazarse, pero bueno. Xa ven que isto de disfrazarse e vivir unha noite terrorífica aínda non parece ter suficiente arraigo na cidade, aínda que cada vez son máis os que se unen a festexar Halloween. Comezará a chegar a inestabilidade meteorolóxica a partir do mércores á noite. Saibamos todos os detalles de seguido grazas a Meteo Galicia. O mércores en Galicia agardamos un día de aumento progresivo das nubes que deixarán chuvias febles pola tarde en puntos de Pontevedra, sur da Coruña e sur de Ourense. As temperaturas mínimas experimentarán ascensos e os ventos soprarán moderados de compoñente sur. Os xoves os ceos estarán anubrados con chuvias febles e intermitentes que serán máis intensas a partir do mediodía. As temperaturas mínimas ascenderán lixeiramente, mentres que as máximas quedarán sen cambios. Os ventos soprarán moderados do sueste. A inestabilidade continuará sendo predominante o venres, o que fará que teñamos un día caracterizado polos ceos parcialmente anubrados e chubascos de tipo illado e ocasional. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos soprarán frouxos. O mércores en Santiago agardamos unha mañá de nubes e claros que darán paso a ceos cubertos e chuvias pola tarde. As temperaturas mínimas subirán e as máximas baixarán ata os 17 graus. Os xoves teremos ceos cubertos con máis posibilidade de precipitacións pola tarde. As temperaturas mínimas ascenderán ata os 13 graus. O venres máis do mesmo con ceos máis cubertos pola tarde, con posibilidade de chuvias intermitentes cara á tarde. As máximas subirán ata os 18 graus. Imos rematando e facémolo con o noso habitual repaso pola Axenda Cultural de Santiago. Este foi o relato informativo do martes en Santiago. Non se movan, que de seguido chega Silvia Castiñeiras co preguntoiro. Desta vez entrevista ao voceiro municipal do Benegas, Rubén Cela. Nos volvemos o xoves con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.